O primeiro que temos que facer para acceder á aula virtual deste curso é escribir IES Castro Daouz aula virtual no buscador. Prememos no enlace da aula virtual e xa estamos na páxina principal da aula virtual deste centro. Poñemos o noso usuario e o contrasinal e así accedemos á páxina principal do noso usuario nesta aula virtual. Como vedes, actualizouse a versión de Moodle e agora é un pouquiño distinta no que é a páxina principal nosa, vale? Como usuarios da aula. Pero no que respecta ao aspecto que ten esta versión de Moodle para cada curso varía moi pouquiño con respecto á versión anterior. Nesta pantalla principal temos aquí o bloque de navegación que pode aparecer minimizado. En ese caso prememos no máis e o despregamos. E aquí, dentro dos meus cursos, temos os enlaces a todos os cursos nos que vamos estar matriculados como profesores ou como alumnos. Para acceder a cada un deles, premeríamos no seu enlace e listo. Estando dentro dun curso, poderemos movernos dun a outro tamén dende o bloque de navegación. Vale? Seguimos tendo o bloque de navegación aquí á esquerda. De acordo? Veña, ánimo e adiante.